Buenas tardes. Siempre impone un poquito de respeto ver un salón lleno de gente que te va a juzgar severamente, decir, lo hiciste mal. O gente que te va a querer y te va a decir, gracias por poner en valor la figura de Rosendo Salvado. Los que están atrás, que sepan que la butaca cuesta el doble. Son más baratas las de delante. Lo digo porque a lo mejor pensáis que por estar atrás os va a salir más barato, ¿no? Bueno, queridos amigos y amigas de TUI, tengo aquí 4 folios de agradecimientos, pero porque siempre que voy a un sitio me gusta escribir lo que voy a decir, ¿no? Una forma también de respeto al auditorio. Pero lo que el cuerpo me pide no es leer los agradecimientos, incluso a riesgo de olvidarme de alguno, ¿no? Porque yo no os voy a hablar de Rosendo Salvado ni de la serie. Todo lo que tenía que decir, o casi todo, está ahí. Lo vamos a ver. Cuando le planteé a Televisión de Galicia el hacer una serie sobre Rosendo Salvado, le di una serie de argumentos a los responsables de contenido de Televisión de Galicia, pero vamos a ver, Rosendo Salvado es uno dos voces generosos de Galicia. Tiña que estar no panteón de galegos e galegas ilustres, junto con Rosalía, junto con Castelao, junto con Ramón Cabanillas. Hai 3 benedictinos inmensos na historia de Galicia, que son o pai Sarmiento, o pai Benito Feijóo e o pai Rosendo Salvado. Os 3 grandes benedictinos que tiñan que estar na alba de gloria que falaba Castelao, na alba de gloria na que desfilaban os grandes personalidades da cultura galega. Bueno, cando lle plantexei isto a Televisión de Galicia, teño que decir que o entenderon. E alguén dixo, pero non hai nada de Rosendo Salvado? Non hai nada. Bueno, hai moitas cousas, por suposto, hai libros publicados, hai investigacións, hai tesis, hai dúcias de tesis doctorales, casi todas en inglés. Non imaginades o caudal bibliográfico que atopamos na biblioteca de Perth, cerca de Nova Nursia, en Australia Occidental. É dicir, Australia ten estudiado a figura, a obra, a vida de Rosendo Salvado moito máis que nós. Hai un caudal bibliográfico inmenso, pero no audiovisual non había nada. Por lo tanto, o audiovisual galego, do que veño traballando nos últimos 40 anos, tiña unha débeda pendente con Rosendo Salvado. Esta é a débeda que saldamos con esta serie, ¿no? Esta serie da que son 4 capítulos de 26 minutos, de media hora, da que hoxe imos ver os 3 primeiros capítulos, que contan a vida de Salvado, dende que marcha de Tui ata que chega a misión, establece a misión, pasa as súas penurias e finalmente, despois de 10 días de ida e volta entre España, entre Europa e Australia, finalmente fallece en Roma e levado logo ali onde está enterrado en Nova Nursia. Esos son os 3 capítulos. Hai un 4º capítulo que nos conta a herdanza de Rosendo Salvado. Que nos deixa? Que mensaxe? Que contido? Que visión humanista? Que aposta clarísima contra a esclavitude nun tempo en que en España aínda a raíña Isabel II tiña esclavos nas explotacións de Cuba porque estaba admitida a esclavitude e el, igual que o misioneiro anglicano Livingstone, o famoso Livingstone de África, con quen Salvado coincide en Cidade do Cabo, non se chegan a coñecer, pero coinciden no tempo en Cidade do Cabo. Son dos abanderados contra a esclavitude. A mensaxe que nos deixa é a mensaxe que vai a escoitar dentro de poquinho, en palabras tamén de Rafael, da igualdade do ser humano. Aposta por a igualdade. É o primeiro que dá emprego ás mulleres en Nova Nursia, as mulleres indígenas. E cando os colonos ingleses, holandeses, era o tenor da época, ¿no? Consideraban que os indígenas eran sin alma, monos, subhumanos. Él os considera iguales así. E o primeiro que fai é escoitalos.
E o segundo é aprender o seu idioma. E fai un dicionario que está publicado nas súas memorias. Escoita, anota nas súas memorias, aprende o idioma dos aboríxenes, non só o idioma, aprende os distintos dialectos, as variantes de unha tribu, de outra. Isto é prodixioso, porque senón como se podía entender con eles? Unha cousa parecida o que fan os jesuítas cando chegan a China, tamén son séculos antes, decir, outra proeza, digamos, de entendemento do encontro co outro. Ese encontro co outro, co que é diferente, decía o famoso periodista Kapuscinski, que só se pode resolver de dúas maneiras. O guerreamos e nos matamos uns aos outros, ou nos entendemos. E o que fai Salvado é entenderse. Esa é a súa misión. E 200 anos despois, esa misión sigue viva en Nova Murcia. E cando chegamos aí, é unha emoción intensa ver que a misión benedictina, fundada por un tudense, nacido aquí, no barrio de Río Muiños, no ano 1814, un neno da posguerra, un neno que nace, non había nin 2 anos, 1812, que Tui estuvera asediado polas tropas francesas de Napoleón. Pensade agora cando falamos dos nenos da guerra en Kosovo, en Gaza, en fin, en tantos en Ucrania, en tantos outros sitios, por desgracia. Pensade en 1814, ese neno que vai crecendo na cociña de Río Muiños, que escoitaba? Que historias escoitaba de terror, de medo? Era un neno da posguerra. E sabe da posguerra é quen, ao longo da súa vida, de empoderarse e de facerse o primeiro galego global da historia. A globalización da que agora falamos, Rosendo Salvado é o primeiro globalizador. O primeiro, pero pensade que Rosendo Salvado falaba galego, por suposto, falaba castelán, falaba italiano, está un mes en Inglaterra no convento, na abadía benedictina de Downside, perto de Londres, e aprende inglés, e cando chega a Australia fala inglés, acaba tendo a nacionalidade británica, dato importante, faise británico, fala inglés, por suposto, falaba latín, escribía en latín, e supoño que tamén en grego con moita facilidade, porque coñecía os clásicos, tiña un gran caudal cultural e unha formación profunda que aprende en San Martiño Pinario. Bueno, pois este home viaxeiro, homeópata, músico, antropólogo, o primeiro galego global da historia. E ademais era de Tui. Dixen que non iba a falar, pero claro, me fundo o guión e agora xa se me olvidaron os agradecementos, non? Pero hoxe vou prescindir dos outros agradecementos da serie, que son moitos, da xente que ha colaborado, e voume centrar nos agradecementos a cidade de Tui que hoxe nos acolle. Empezando, en primeiro lugar, polo seu alcalde, a quen agradezo a súa presenza hoxe e as facilidades que nos deu o Concello. En segundo lugar, Rafael Sánchez de Bargiela, en fin, continuamente prestándome a súa axuda, asesoramento, empatía co proxecto. Dende a catedral, dende o entorno da catedral, moitas gracias, señor Obispo, por estar hoxe aquí con nós. A verdade que é un placer, un lujo. Cando Rosendo Salvado chegou de volta a Tui no ano... Sí, antes de que... Cando vivía a súa nai, ainda vivía a súa nai. Bueno, 1856, non? Vale, deixámoslo aí, é igual. Logo vemos. O obispo que entón había aquí en Tui, de certa maneira pídelle perdón a Salvado, que acababa de ser nomeado obispo de Porto Vitoria, e dille, cando te marchaches non te fixen moito caso,